O Bloque Nacionalista Galego vimos de manter unha xuntanza na que participamos os portavoces municipais de Mos, Gustavo Barcia, do Porriño, Pedro Pereira e eu mesmo por Vigo, así como a nosa deputada provincial Manuela Rodríguez Pumar, a deputada Alexandra Fernández, a responsable local Carmela González e o noso responsável comarcal Manuel Caride, unha xuntanza que tiña por obxecto poñermos en común a posición do Bloque Nacionalista Galego en relación ao proxecto de ampliación da autovía A52. O BNG rexeitamos de plano este proxecto e demandamos a súa inmediata retirada polo seu grave impacto a nivel veciñal, territorial e ambiental, un proxecto que, ademais, non resolve os problemas de mobilidade da área de Vigo. E así o vai defender o BNG tanto a nivel municipal, no Parlamento de Galiza, na Deputación de Pontevedra e tamén nas Cortes do Estado. En troca, o Bloque Nacionalista Galego o que defendemos é que o Goberno español proceda a liberar de peaxes, por tanto, a facer gratuita a AP9 como unha alternativa real á actual autovía, acometendo, en todo caso, as mellores de conexión da autoestrada que sexan necesarias. Por outra parte, seguiremos a urxir que o Ministerio de Transportes acometa as melloras pendentes na actual autovía co obxectivo de reducirmos a súa elevadísima sinistralidade viaria e tamén a necesaria mellora da conexión por transporte colectivo para reducir a intensidade do tránsito na actual autovía. Trátase de dar solucións desde unha perspectiva integral para atender a mellora da mobilidade do conxunto da área de Vigo. No caso da cidade de Vigo, o proxecto de ampliación da autovía ten un impacto brutal que tronzará a parroquia de Bembrive e que, ademais, pola súa confluencia co proxectado vial PO010, vai ter tamén importantes afeccións en Beade, como noutras parroquias rurais da nosa cidade. O BNG xa nos opuxemos, dende o primeiro momento, a estes proxectos de viais de alta capacidade, alegando en contra da súa inclusión no novo Plan Xeral de Ordenación Municipal e sendo, ademais, a única forza política que votamos en contra da aprobación provisional do novo Plan Xeral donde veñen recollidos. Unha posición firme e coherente fronte a dun Partido Popular titubeante que desde a Xunta de Galiza, tal e como reflicten os informes emitidos pola Axencia de Infraestructuras ou da Dirección Xeral de Urbanismo ao Plan Xeral, acabou por validar e non puxo ningún reparo a este proxecto de ampliación da autovía. Adicionalmente, o BNG na Xerencia Municipal de Urbanismo de Vigo e tamén no pleno que se celebrou este luns, exixímoslle ao Goberno Municipal de Abel Caballero unha completa rectificación da súa posición soberbia e autoritaria. Demandámoslle que escoite a veciñanza afectada en lugar de desprezala e insultala, como ten feito o propio alcalde, acusándoos de querer volver aos carros de bois e atrevéndose a afirmar que este proxecto, a pesar da súa maioritaria oposición veciñal, vaise facer sí ou sí. Nese sentido, o que reclamamos é que o Goberno Municipal de Vigo se poña a carón da veciñanza desta cidade, defenda o interese público xeral e non apenas as posicións caprichosas do seu alcalde.